Mirar para os meus. Non, miren cara abaixo. Moito máis. Así toda a noite de Dios. Se non sei como van a traballar. Chegan pola mañán a sesión vermón, a sede unha das xa ten sede. Falan para aquí e falan para ali, pero vaso non sueltan en todo o día nin en toda a noite. Eso é a cosa daquele teléfono. É que non vai, é que nós Eso sí un sitio. Eu non son capaz de estar sen beirar aos meus anos. Envía unha pregunta. Sempre agora fai así. Todo santo día, todo santo día. Estamos vendo que non están aqueles dentes. Es toda a repetición que ten. Agora, o santo xa non baila nadie. Nadie. Aquí non Sí, existe. ahora todo el mundo baila suelto. Un suelto, o seu suelto, sí. No, pero ves que vas a tocar o sin tocar. Unha forma de dizer, é que día da festa quen baila o suelto. Baila non se baila nada. É verdade que o suelto baila. Pero sabes que esta agora se non toca. Porque antes sabía que bailar me parece, pero non baila un solo. Agora non fai falta para Claro, bailar. pero todo suelto. A primeira vez que eu fui a unha festa, casada, e fui a unha festa no domingo de Agón, había dous rapaces, que eran muito rural da docente. E os dous, me lembro, eran dous irmáns, era moito bailar, e eu tin para casa e eu bueno gosto. Aqueles dous rapaces mataban-se un co outro a bailar, agora se nem buscan mozas, nem mataban-se contra aquela parede, cantaban todo. Agora vai num só um. Agora fundendo, non fai falta nenhum aparelho para bailar. Eu fui para dentro de 2 meses, é como pasa un raio, vi unha parece bailando. Na máscara liando, cada un son, parece bailando e por baile. Esa, tamén antes debía ser así. Cada un bailaba canto que lle pedía diante, só. Bueno, vamos a dar nada.